isto pois amosa que a cidadanía cando se xunta, cando quere, cando hai unhas liñas básicas que se poñen todo o mundo de acordo, non? Que son as primordiais, pois demostra que o cambio é posible e que o cambio está chegando a Galicia nestas eleccións municipais e que seguiremos nese cambio traballando pouco a pouco. Non sei se nos mellores pronósticos pensabades que a Marea fora a primeira forza con 10 concelleiros por encima do Partido Popular. Eu creo que sempre dixemos, tanto cando nos daba moito como pouco, que as enquisas son simplemente tendencias, non? E a tendencia era unha tendencia continua de crecemento, de que seguía medrando esa maioría social que quería un cambio real, e hoxe era a enquisa válida, non? A enquisa de verdade, e demostra que efectivamente, pois, tanto na Coruña como en Compostela, como en moitos outros sitios, non só de Galicia, sino no resto do Estado, pois ese cambio que a xente quería, pois estáse plasmando, e realmente, pois, este é un día histórico, onde o bipartidismo cada vez está baixando moito máis e que amosa efectivamente iso, non? Que cando a xente se une, as cousas podense facer. E no resto de España, como valorarías? Pois un pouco do mesmo, non? Creo que o que demostramos basicamente é que Galicia está a vanguarda dese cambio, non? Que Coruña e Santiago teñen sido pois, un dos mellores resultados de todo o Estado nas cidades máis grandes e que no resto dos sitios vemos tamén Barcelona en Comú con Ada Colau tamén primeira forza, vemos a Manuela Carmena en Madrid só por un concelleiro pois, segunda forza, pero lóxicamente con moi bo resultado e coido que simplemente a tendencia que se continúa, non? Hai 4 anos o 15M puxo sobre a mesa unha serie de cuestións, esas cuestións hoxe en día están pois no boca a boca, non? De toda a xente e vemos que o cambio é posible, e este ano pois comeza forte ese cambio, continuará nas eleccións xerais e chegarános a Galicia nas eleccións galegas no ano que ven.